Ola a todos! Hoxe estou na casa de miña avoa porque imos facer unha tortilla de ovos pola Pascua. Miña avoa fai esta tortilla dende fai moitos anos e como di ela, a Pascua sen unha tortilla de ovos non é Pascua. É unha receita moi sinxela, xa o ides saber, pero bueno, xa digo que aquí é tradición dende fai moitas xeracións. Entón dixen, bueno, pois vou na gravar, ímola facer xuntas e así compartímola con todos vos. Espero que vos guste, que a fagades e que nolo contedes en todas as nosas redes sociais. Xa sabedes que estamos en Instagram, en Facebook e aquí en YouTube, por suposto. Biquiños para todos. ¡Mua! Deica logo. E cantos ovos lle bota? 3 dúcias de ovos. Rompes ti tamén? Ai, como queira, rompo eu tamén. Pero xa estás grabando ali? Sí. Que eu xa grava solo. Hai que usar unha tixola grande. Aí é que teñamos. Hoxe facemos unha tortilla de ovos de 36 ovos. No meu tempo era así, agora no teu cambia. No meu tempo xa non se fai isto. Porque cambia todo. E vai botar unha harinha de sal. Ai, claro. Bueno, un pouquiño. Chega, non? Sí, sí. Eu penso que sí. Vale. Isto dá igual, deámoslle para un lado que para outro. Vale, igual. Ai, cansa, mano. Ai, cansa. Isto é como a toda a vida. No, eu dei usted, pero creo que xa están, Vale, quero que te ben quente, non? Anda, xa que vou botar aí. Xa lhe monto un salte. E o lume mantemos así de alto, a boa, ou baixalle un pouquiño? Deixa estar, por conta que non estaba quente demais ainda. Pois daquela mantemos o lume así un pouquiño alto, hasta que vaya callando ben o ovo, vedes? Sí, sí, sí. E imos removendo de vez en cando, cunha culler de madeira, moi importante. Xa é de madeira, é que hai de todo. É do que hai, non falta nada. Non, a verdade é que non. Aí está, agora hai que esperar así, non? Sí. Outro pouquiño. E ainda a viramos outra vez ou non? Para que se vaya facendo ben por todo, non? Esa sale limpa que xa está, non? Sí, pero xa limpo. Sí, mire, sale limpiño de todo. Pero voulle dar unha voltiña, vou na puñer un pouco máis por deste lado. Darlle volta. Moi ben, agora deixámola así un anaquiño que se faja ben polo outro lado. Eu case deixaba así, Xa está. Pois xa está daquela. Pois agora toca-nos catar a tortilla, non? Que tiño que cada unha máis cara, que se acaba demais. É na máis. A ver. Ui! Tía para comer. A tortilliña que ben feita está, que ben nos saliu. Cos ovos da casa, moi importante. Sí, señor. Ovos do corral.